As exportacións da denominación de orixe Rías Baixas polos diferentes países do mundo non deixan de crecer cada ano. Ademais da calidade dos seus viños, isto tamén é froito dunha importante campaña de promoción, unha estratexia que trae cada ano a prescriptores do viño de diferentes países a visitar a denominación de orixe. Esta semana son seis expertos do Reino Unido os que están coñecendo as Rías Baixas. Entre eles atópase un galego que leva 17 anos vivindo no país británico. Dar a conocer a periodistas y Master of Wine la diversidad que tenemos aquí en Rías Baixas. Tenemos una concepción de que las Rías Baixas suele ser una entidad, lo que se promociona es la figura del albariño como algo homogéneo y queremos hacer ver que eso no es así, ¿sabes? Tenemos una riqueza, una uva fantástica que es muy versátil y que depende de la subregión donde se crezca, pues da unos perfiles de vino muy diferentes. Os visitantes coñecerán como se elaboran os viños, os catarán e tamén descubrirán a nosa natureza. Me gusta sobre todo ver que estamos orientando el viñedo hacia la sostenibilidad, ¿vale? Estamos dando un pasito más allá, donde estamos dejando de estar tan preocupados por entender la técnica, de dar a conocer la variedad, porque ya se conoce, sobre todo en el mercado inglés, estamos focalizándonos en producir vinos de calidad, de alta expresión. Estas visitas permitirán que os expertos promocionen o viño no Reino Unido. Bueno, pues conocer toda la labor técnica, la visión de cada bodega, el entender los suelos, el entender el viñedo. Yo creo que son facetas, el ver in situ cómo se hacen las cosas, que van a ayudar sobre todo a los profesionales del sector a tener un contacto más directo, más humano y transmitir esa pasión y esa emoción al consumidor final, pues de una forma más verídica. Os expertos consideran que os viños da denominación de orixe Rías Baixas poden competir cos mellores do mundo. Yo creo que las Rías Baixas pueden ser una de las grandes regiones clásicas del futuro, compitiendo de tú a tú a regiones, yo que sé, como Borgoña, Burdeos. Pues tenemos que empezar a pensar en esa dirección, a poner en valor los suelos, las parcelas. Das 181 adegas que conforman a DO, 109 exportan ao Reino Unido. Este é o segundo país do mundo ao que máis se exporta o viño das Rías Baixas. Arredor dun 20% das vendas internacionais teñen como destino as illas británicas.